Os profes veno claro. Opositar é un proceso moi longo, duro. É o sacrificio. Un traballo moi duro. Difícil, pero moi gratificante. Ben matizado. Por iso, hoxe preguntámoslles que consideran realmente importante para sacar unha praza. Constancia. A constancia e a perseverancia e creer no que un está facendo día a día. Pois o ten que tomar en serio e prepararse porque o que dá na carreira o que te entra na oposición é moi diferente. Dedicación. Despois tamén hai algo, non sei, sorte, algo máxico que algunha xente ten que, bueno, encandila o tribunal de primeiras. É algo que, bueno, a veces nácese con él, a veces entrénase. O que se busca, o que se quere conseguir é tan grande que hai que intentar seguir para adiante e tirar para adiante. É ter unha rutina de traballo, unha continuidade e unha posibilidade constante de asesoramento, que eu creo que iso lles beneficia moito. A sorte que temos é que temos moi bons resultados, entón, se temos xente que ten ganas de preparar a oposición, que ten tempo e eso, ven con ilusión, aquí o que podemos garantizar é moito compromiso, uns resultados que nos avalan de que o método está funcionando. Ser consciente de que é un proceso que é de meses e intentar manter a mesma motivación ao longo de todo o proceso. Esta profesión é unha profesión maravillosa, as condicións laborais son fantásticas, entón, se queremos chegar a eso, pois hai que esforzar. O gran obxectivo do noso traballo é que a maior parte deles poidan acceder a unha plaza que é de por vida.